Iso que lle contei foi en confesión. E respetei o teu segredo. Alguén acabará sospeitando. ¡Centra en razón! Quero ser rica, agora, non cando se xa vella. Por min quitamos outras 5 toneladas por viaxe. Non. Desde medo a don Amancio. Levaron o lugar. Sus colegas da policía comprobaron todo. Nos non somos a policía, somos a garda civil. E volver a ter noticias nosas. Seguro que sí. Quero que lle botes unha ollada aos libros de contas. Que veixa das operacións entre Santos e Gloria. A ver o que atopamos. Vimos de falar con Claudio Noriega. Coñecio personalmente. Que ven esa pregunta? Don Andrés estivo onte na súa tenda. Para vostede tocan algo máis de 1000 euros. Unha mágoa que teñamos que deixar. Como que deixar? Marcho de Serra Moura. O bispo está cabreado como unha mona. Noriega mente. E o Vigairo tamén. Como volvades facer outra como esta, poñovos fora do caso. O caso, Pepe, é que se o cura marcha, acabouse mochoi. Perdo cartos. Sei que tes problemas de cartos. Úsaos para gañar as eleccións. Xa te la candidatura pechada. Anda, Hugo, confirmándoos a todos. 4 sospeitosas. E a túa idea, eh? Telos os 4 xuntos na mesma estancia. É unha boa maneira de poñelos nerviosos e ver que relación teñen entre eles. Axita a árbore, a ver que cae. Agora todo depende de vostedes. Boas tardes, señores. Quique, está todo preparado. Todo preparado. Temos micros na taberna e a recepción é boa. Estou grabando. Que crees que vai pasar aí dentro? Un deles é o asasino. E os outros 3 de alguna maneira saben algo sobre o crime. Acabamos de poñelos baixo presión. O que creo que vai pasar é que un deles vai cometer un erro. Un erro que vai resolver o caso. Señores, temos que falar. Non, padre, non temos nada que falar. De feito, os 4 imos sair aquí agora sen dicir ninguna palabra. Pero, pensa que son os 4 e escoitamos o que se tiene este cuarto. Xa saben que hai micros. Ninguna palabra. Boas tardes, señores. Saen da taberna. Chama a comandancia e pon en marcha a segunda fase. Patri, necesito un favor, urxente. Imaginaba que chamaría. Que temos? Enrique, descubriron as escoitas, pero como tiñamos orde do xuiz, o sistema interviu os teléfonos dos 4 sospeitosos e collemos unha conversa interesante. A ver. Imaginaba que chamaría. Cando queres que faga a entrega? Despois do que acaba de pasar. Canto antes. Pola garda civil. De acordo. Hoxe mesmo. Onte? Decide ti o sitio. Na encrucillada de Bisma e Lagares, en 2 horas. Enviarei alguén. E procura que estea todo. Non quero ter que volver chamarte. Entendo. Quero que interceptedes esa entrega. Que pensades que lle vai entregar? Sexa o que sexa é o que estaba investigando Alex e o motivo polo que a mataron. Ímolo descubrir dunha vez. Temos
súas horas para prepararnos e interceptar esa entrega. Vamos necesitar unha unidade de apoio para cortar unha posible fuxida. Encárgome a outro organizado. Non creo que vayan armados, pero... Marga. Estás ben? Que pasa? Teño que... Volveré a tempo. Marga. Ti recordabas isto? Recordábao, pero... Pensei que era mellor non dicir nada. Papá. Un pelo bigota. Ainda que ganas non me faltaron. Sabes que día é hoxe? Sí. O aniversario da nosa pequena. Da Alexandra. Naceu tal día como hoxe hai 23 anos. Era xa ben feitiña. Sabes onde estaba eu? Tirado unha taberna, borracho perdido. O día máis importante da miña vida, ni sequera recordo. Entendo como te sentes, papá. Como me sinto? Sinto que o morto debería ser eu. Non fun unha boa para ela. Cantos aniversarios pasei longe da miña neta, eh? E agora? Non tan sequera podo acompañar a súa nai. No peor momento da súa vida. Torturarse non serve de nada. E a botella? Aí abaixo. Detrás do detergente. Vou chamar a Raquel. Escusas facelo. Raquel xa non quere saber nada de nós. Hoxe vai ser un día duro. Tens que ser forte. Como sou? Que era o aniversario da tua filla. Vivo nesta vila, Raquel. Hai poucas cousas que se me escapen. Sei canto doi, pero tens que sobrepoñerte. Por sorte tens outro fillo. Iso non me consola. Tía. Non o tomes a mal. O que quero dicir é que... E que non está só. Vou ir dar unha volta, non? Non quero estar pechada na casa. O neno queda durmiéndose. Vai, tranquila. Sinto moito. Martín. Ti non lle podes recitar algo para os nervios? Podo. Pero hai cousas que non se curan con medicamentos. Se cadro que necesita estar coa súa familia. Non somos a súa familia. Don Amancio. Podese saber que carallo lle contou os garzas que andan detrás miña como cans. Algo tivo que contarles. Sospeitan de todos nós. E se fases un home que Deus manda, daría a cara. Vostede só mira polo seu interese. Pepe, déxeme en paz, eh? Déxeme en paz. E dígalle ao señor Vigairo que ande con moito ollo, eh? Que aquí todos temos moito que calar. Pero que perversas estás dicindo? Nada. Non dixo nada. Esqueza. Música.
¿Cómo vimos? Todo preparado. Tenemos una unidad de apoyo que se ocupará de las posibles vías de fuga. La encrucillada de Visma y Lagares es un sitio fastado, pero con poca posibilidad de maniobra, y saben nos ven. Pues íbamos para lo, sácase ahora. Marga. Sé que es el aniversario de Alex. Haría 23 años. Estaba empezando a conseguir todo lo que quería. Trabajar en un jornal, ser independiente. Si no te sientes con ánimo, se me no, que... no, no. Todo lo contrario. Precisamente hoy, más que nunca, quiero coger a que no mató. Sabía que tivésemos una reunión. Tranquila, chegas a tempo. Dona Teresa informóme de algunas irregularidades en la venda de madeira. Está todo ahí, no libro. Debería estar preocupada. Depende. Quiero que sea sincera. Santos estuvo robándome. Dona Teresa di que Santos falsificó albaráns para robar unas 5 toneladas por viaje. Uns 5.000 euros, no que le vamos de mes. En realidad, ¿no? Por suerte, un noso serradoiro conta con una administradora muy competente. Fue Gloria que descubrió la estafa. ¿Es cierto? Sí. Dios, un imbécil. Un ingenuo, don Amancio. Nunca debió asociarse con criminal. Pero feito, feito está. Ahora lo que importa es rectificar. Debería denunciarlo. Para ustedes. Nos cumplimos con nuestro deber y tenemos la conciencia muy tranquila. ¿Verdad, querida? ¡As mans contra furgoneta! ¡Contra furgoneta! Coñezo esa imaxe. Estaba na iglesia de San Fid, desapareceu hai uns meses. Saí na prensa. Pois aquí temo o motivo polo que mataron a Alex. Tráfico de arte religiosa. Xa sabemos dende saen os cartos que atopamos na caseta da parroquia. Traficaban con obras de arte roubadas. Alex descubriu a trama e mataron a para que non o publicase. Para seguir co negocio. Mataron a por cartas. Xa é hora de que fagamos algunha detención. Desde cando sabe? Iso tanto ten. O importante é que teño probas para denunciarvos por estafa a ti e a ese chatarreiro. Devolverei os cartos. Demasiado tarde, querida. Vostede non me quere denunciar. Senón non me taparía diante do cura. Son unha muller compasiva. E por outro lado, unha fulana como a ti pódeme ser moi útil. A asociación entre Santos e a parroquia está a piques de rematar. Quere que eu ocupe o lugar de Santos? Quero que me consiga os seus montes. Vostede xa o intentou. O cura negouse a venderllos. O cura é un home. E os homes son a túa especialidade, equivócome. Convenció Gloria. Con cartos o meneando cudiante dele.
como fagas tanto meter. Se ven vixalos e o rabaño chega tarde. Aquí xa case rematamos. Fora das miñas terras. É lá o que fixen agora. Comer carne na coresma. Hai que ser maldecido. A modo, señor cura. Nin sei canto tempo levas falsificando albarás, robándome, aproveitándote da miña xenerosidade. E iso quen yo contou, Gloria? Iso ao que vostede lle chama roubar, eu chamolle comisión. Así funciona este negocio. Fora das miñas terras. Ou que? Que vai facer? Botarme un responso? Seguro que hai algo nese libro que vostede lee no que di que isto está mal. Que pasa, señor cura? Non hai pelotas para rematar o traballo? Cando acabe con vostede, vai ter que rezar en morse. Pensas que che teño medo, mamón? Solteme. Que carallo crees que es? O fillo dun capador. Ei, ei, quietos! ¡Suelta! Si te vuelvo a ver por aquí, chamo a Garda Civil. ¡Uy, qué medo! Igual me meten una multa. Vos, todos para casa. Trabajades para parroquia, no para él. De verdad es tan imbécil. Pensa que todos estos están aquí por vostede. Pues que queden co cura que se ateñan las consecuencias. ¿Está listo? Sí, no, reservado. Mira. Ya sé que no me asunto medo, pero tiene un leva ahí toda la tarde grabando por ti. Puede echar a concertar una cita. Después de cómo se puso Baristo, no estaba seguro de que me conectara el teléfono. Desaches nos cocu aire. Son un madeirista, no un político. Pero no serás un amigo. Peñaome, hombre como me Rogelio, ya sabes cómo es. No necesito más problemas, Hugo. Teño 600 toneladas de madeira en el monte, no teño sitio de moverles dali. ¿Y qué quieres que faga, eh? Que fales con tu jefe. Convenceo para que entre en razón y me bote una mano. No puedo. Y se me levará a ruina. Debiches pensarlo antes de ir con Rogelio. Siéntate, no. No te puedo ayudar. Sodes ven, cabrons. Sega ahí, es inútil. Parece desesperado. Que lle dea, si se me queda como un imbécil. Temos xa a cartelería para a campaña. Temos, pero non veño para iso. Traio boas noticias. O cura e Santos romperon relacións. Definitivamente. Chegaron as mans. Os da cuadrilla tiveron que intervir para que a cousa non fose a maiores. Mira ti, procuriña. Ao final vai resultar que os ten ben postos. Evaristo, esta é a nosa oportunidade para volver a Madeira. Fala con don Amancio, chega dun acordo. Non. Se non o fas ti, será dona Teresa que consiga ese monte. Pois que lle aproveite. Falas en serio? Moi en serio. Non me podo enfrontar a ela se quero ser alcalde. Somos madeiristas. Rogelio millón mediante de toda esa ramoura. Non vou a chantar ni vou permitir que ese mamón me gañe a partida. Estás te equivocando. Ocúpate da campaña. Xa volveremos á Madeira cando gobernemos. Un deles admite que o contratou Claudio Noriega e outro que don Andrés Obigairo. Encargáronlles que se atopasen nesa encrucillada, que sacasen as caixas de Claudio dunha furgoneta que as metesen na outra para entregarlle a Obigairo. Teñen algo que confirme que traballaban para Noriega e para don Andrés? Un contrato, algo? Nada, foi todo telefónico. Mire. Temos que arrestalos os dous.
Podemos acusarlos de tráfico de arte e considerar que os dous son sospeitosos de asesinar a Alex. Sei o que temos que facer, pero ímolo facer con cabeza. Noriega ten contactos importantes, xa viste lo que pasou a primeira vez que o trouxemos aquí. Conseguiu sair libre en 10 minutos, pero agora temos algo sólido contra él. Ainda así, volverá a mover os contactos. Entón, que facemos? Ter en conta que nos enfrontamos. Ímolos arrestar os dous, a Noriega e o Vigairo. Pero en canto fagamos, empezarán a moverse fíos en despachos importantes para que os soltemos. Así que o tempo vai xogar en contra nosa. Tedes que conseguir información útil en poucos minutos. Se os interrogamos, sacaremos algo, estou segura. Tedes que ser moi rápidos. Canto tempo cree que poderemos interrogalos antes de que se movan os fíos neses despachos? Intentarei gañar tempo. Digamos que 30 minutos. Demasiado pouco. Ten que chegar, Diego. Chegará. Non os traiades aquí. Interrogadeos onde os atopedes para gañar tempo. Ti co Vigairo, ti co Noriega. Ella, a por eles. Non me sinto cómoda medicándome. Xa. Pero ás veces non queda outra. A túa cabeza vai a 1000 por hora e necesita descanso. Contento. Cuando Alex era una nena, este día era un infierno para mí. Aniversario. Pancho empeñabas en celebrar una casa. Había que aguantar los nenos, los pais dos nenos que eran peores que ellos. Había que socializar con una morea de gente. Non coñeces de nada. Parece fascinante. Sempre remataba con algún neno chorando, con Pancho enfadado con Alex e comigo de reada intentando poñer algo de orden aquela casa. Cada ano xuraba que sería o último. E agora xa ves. Xa teño o que quería. Non te tortures. Daría a vida, Martín, por volver a vivir algún deses momentos. Xo sei. Escoitáchelo de Santos? Mais ou menos. Por aí din que enganaba a don Amancio cos cartos de Madeira. Vasme dicir que te sorprende. Non, a verdade é que non moito. Agora o cura anda buscando cuadrilleiros, pero eu penso que van deixar tirado. Teñenlle demasiado medo a ese mafioso. Logo quedou sen xente? Si, sí, marcharon todos. Por qué? Interésache? Quen sabe? Algo terei que facerse, vale, isto perde a selección. Traio xente para cortar e cargar. O trator chegará dentro dunha hora. Pero vos non traballades para Fiuza. Supón algún problema. Preferiría non asociarme con ningunha empresa. Pois entón marche para casa, porque ninguén máis en Serramoura ten valor para plantarlle cara a Santos. Propóñolle un trato. Vostede precisa man de obra, eu teño a xente parada. Como xesto de boa vontade, hoxe traballaremos de balde, se queda contento, pois miramos de asinar un acordo máis duradeiro. Non sei, Hugo. Xa che digo que prefiro ver outras alternativas. Sen compromisos, don Amancio. Que pode perder? Está ben, pero non prometo nada. Chamo cando rematemos. Pues se llega Santos. ¡Venga! ¡A trabajar! Fuera de dentro, por favor.
Siento, qué sorpresa. ¿A qué debo a visita? Está detido, señor Noriega. Disculpe. Por robo de obras de arte, fraude fiscal y como sospechoso de asesinato. Es mejor que sente. ¿Está detido? Sí, está detido. Hai 3 horas, 2 furgonetas intercambiaban obras de arte roubadas na encrucillada de Bisma e Lagares. E unha delas era súa. Non sei nada dunha furgoneta. E moito menos de arte roubada. Sabemos que a furgoneta que facía entrega era súa. E a que a recibía era de don Andrés. Non mandei furgoneta ninguna. Mire, non teño tempo para isto. Así que vou ser moi clara. Ata agora a súa relación co caso está sendo moi discreta. Pero en 10 minutos podo chamar a prensa e facela pública. Adiante, adiante. A publicidade sempre ven ben pro negocio. Sobre todo a mala publicidade. Non creo que lle interese que se saiba que parte das obras que vende son roubadas. Eu non trafico con arte roubada. Entón que facía a súa furgoneta recollendo esas obras? Xa lle dixe que non sei nada dunha furgoneta, que non era miña. Mire, o mo conta vostede, o vou no descubrir eu, e créame, é moito peor a segunda opción. De acordo. De acordo, coa morte desa rapaza. Alex. Sí, Alex. Era a miña sobrina. Despois da súa morte, comecei a facerme algunhas preguntas. Como, por exemplo, que tiña que ver Noriega co crime e por que a Garda Civil estaba interesada nel. Realicei as miñas pescudas e descubrín que tiña nas súas mans algunhas obras de arte roubadas da miña vigairía. Esas obras pertencen a igrexas, ermidas, almacéns parroquiais que son da miña responsabilidade. Non sei como chegaron as súas mans. En fin, púseme en contacto con él para que me as devolvese discretamente. Así que mandou a furgoneta a recuperar as obras roubadas discretamente. Se o facía público, o obispado podría haberse perjudicado. O vigueiro falou. Vou para aí. Imos levar a Noriega ao cuartel. Por fin. Fixo ben en contar a verdade. Que é isto? Algo importante. Para cando interroguen a Noriega. Señor Noriega, poñas. Vai vir o cuartel de Serramura. Xa sento. Isto queda lle moi grande. Son unha persoa demasiado importante para estar esposado. Personalmente prefiro que non poñas esposas polas boas e ter que poñerlle seu polas malas. E máis, estou no desesando. Ten as tasacións dos seus montes realizadas por 3 peritos diferentes. Pagaremos a máis alta. Non me preocupan os cartos. Preocúpalle dar traballo aos desempregados de Serramoura. É iso. Neste contrato, o serradoiro comprométese a manter os empregos e as condicións laborais da súa xente. Por canto tempo? O que dure a explotación dos seus montes. Conseguirá o que quere: diñeiro para a parroquia e traballo para os veciños. Desconfía de min. Desconfío da vosa oferta. Pois debería desconfiar de min, don Amancio. Igual que de Santos e de Baristo. Vostede non sabe nada sobre este negocio. Roubarlle resulta moi fácil. Ímolos premer como se fose un limón. Que sincera.
Honestamente, ¿te venderías? Con estas condiciones, sí. ¿Qué de sus cartos es aquel partido? ¿Cómo y cousa súa? É unha boa oferta. Pensarei no echámote. ¿Queres quedar a misa? A religión non vai conmigo. Tal vez outro día. Quén sabe. E ti, por aquí? Raquel, non me collo o teléfono. Levo un par de días indisposta. Repasando. Grazas. Sí, o... O aniversario de Alex. Foi cadrar no mellor momento. É unha data chea de recordos. Raquel necesita tempo para dixerilo. Xa. Quería falar con ela. Anda por aí. Está arriba. Durmindo. Ben, podo esperar. Non me parece a mellor idea, a verdade. E logo... Necesita descanso. Ainda que non che guste escoitalo, iso implica afastarse de ti. A min a túa opinión importame un carallo, entendes? Raquel é a miña muller e non penso sair daqui ata que vexa que está ben. Ti de verdade crees que lle estás axudando? Sí? Investigando pola vosa conta, buscando... Pero se foi ela quen veu a min! Sí, os dous xuntos mallades nun sospeitoso. E que máis? Que vai ser o próximo? Ti que pensas que vai facer Raquel cando atope delo culpable? Ese non é xeito de superar a morte dun fillo. Iso dilo por experiencia. Mira, Pancho, se queres subir adiante, non se pode impedir. Aténdeme ben. Raquel é a única familia que me queda. Pois se queres tanto como dís, afástate dela. Temo o testemunho do Vigairo. Di que as obras de arte roubadas que atopamos eran de Noriega. Intentaba recuperalas discretamente, sen implicar o Bispado. Ben, iso danos un motivo para ter a Noriega detido e poder interrogalo. Este é a nosa oportunidade de que confese. Quero que ti e Diego vos encarguedes del. Presionade-o, conseguide información. Axudaríanos moito poder rexistrar a súa tenda e ver que atopamos. Xa pedín unha orde xudicial. Un equipo está rexistrando a tenda de Noriega. Temos permiso para poñela patas arriba se é necesario e conseguir a información que faga falta. Esta vez non se nos pode escapar. Non imos ter outra oportunidade. Sí, Enrique. Isto estaba na tenda de Noriega. Que? Un catálogo con todas as obras de arte que vendeu ou tempo estás a venda. Ese catálogo están as obras roubadas. Non, pero faltan páxinas. Non se preocupe por iso, meu tenente. Teño as páxinas que faltan desa carpeta. Que hai aí dentro? Este é un documento privado. Un catálogo de obras de arte. Envíos a certos clientes especiais para que fagan súas compras. Así que contén obras que ten vostede a venda. Exacto. E todas as obras son legais. Así é, todo legal. Podo marchar xa? Pois non. Porque este catálogo non está completo. Equivócome. E se o completamos coas follas que faltan... Descubrimos que entre as obras de arte que tiña vostede a venda hai moitas roubadas de Serra Moura e outras parroquias da zona. Conclusión, a eses clientes especiais vendíalles vostede arte roubada. Isto venlle grande, señor Noriega. Que pensa vostede, meu tenente? Cree que foi el que matou a Alex? Hai algo en todo isto que non me acaba de cadrar. E o peor é que non sabemos ben que terreo pisamos. Chama a don Amacio, que veña ao cuartel. Necesitamos axuda. Non quero falar con ela. Dalle unha oportunidade. Non podo, en serio. Marga, son Martín. A tu hermana este momento non se pode poñer. Está aí contigo, non? Sí. Meu pai tentou falar con ela. O aniversario foi un golpe duro.
Dile que detivemos a Claudio Noriega, que os estamos interrogando. E que vou collelo asasino. De acordo. E dille que por moito que ela me odie, eu sigo a querendo moitísimo. Que meu pai e máis eu agotamos de menor. Hai novidades no caso. Detiveron o dono do anticuario. Ponme outra. Levas tres. Ponme outra luz. Cóbramo de Pancho, anda. Pancho, onde vai que non te día? Últimamente non vou moito a misa. Sintoche moito o de Alex. Non a coñecía moito, pero notábase que era moi boa rapaz. Hai que ser fillo de puta. Acompáñote no sentimento. Se hai algo que no que che poda axudar, non, pero grazas. Estás convidado por Santos. Pois dille a Santos que meta os seus cartos polo cu. Tomas algo, Pepe? Non, que acabo de recordar que teño que facerlle un recado a don Amancio. Sí, xa escoitei. Que os metan o cu. Así de don Amancio. Acepta o acordo. Vende os seus montes. Coa condición de que manteñamos os postos de traballo e os salarios. Parabéns. Parece que os teus atributos serviron para algo. Os meus atributos non tiveron nada que ver. O único que fixen foi ser honesta e explicarlle as cousas tal e como son. Coñezo moi ben a túa honestidade. Ai, que quere, dona Teresa, damos de para diante. Que asine o contrato. E despois chamas a este abogado. Dille que prepare todo para botar a rúa eses lacazáns. Deille a miña palabra de que non íamos despedir a ninguén. E as dúas sabemos lo que vale a túa palabra, ¿verdad? Obedéceme, Gloria. Non che convén enfadarme. Imos repasar os feitos desde o principio. Alex ve esta foto nunha revista e recoñece esa obra de aí. Unha obra roubada da igrexa de Serra Moura. Así que decide vir a vila. Empeza a investigar e dá con algo. Unha caseta do grupo parroquial na que atopamos cartos agochados. Cartos que saen da compravenda de arte relixiosa roubada. Alex chega á conclusión de que hai unha trama de tráfico de arte. Unha trama que acaba en vostede, o comprador e o vendedor das obras. Vostede non pode permitir que Alex o publique, así que a mata. E cando descobre que hai unha testemunha que sabe algo e que está disposta a falar, mata tamén. Eu non vou dicir nada ata que estea aquí o meu abogado. Veña, non me diga que a estas alturas se vai agochar detrás dun abogado. Non tardará en chegar. Que decepción, señor Noriega. Podía esperar calquera cousa de vostede, pero non que fose un cobarde. Dígame só unha cousa. O de rodear o corpo de Alex con simboloxía relixiosa que foi por diversión, divertiulle matala. Dígame só iso. Eu non a matei. Que en serio, non vos dades conta. Os símbolos relixiosos ao redor do cadáver, o estramoño, a pistola roubada da miña tenda, o asasino tenta sinalarme desde o principio. Por que? Non responderé máis preguntas ata que este aquí o meu abogado.
¿Qué opinas? Que no me fío de él ni de nada lo que diga. ¿Y ti? Creo que no fue él. Compraba arte robada, eso está claro. Pero de ahí a matar a Alex... ¿Crees en esa explicación de que el asesino intenta incriminarlo? Sinceramente, se la consideré como opción al tiempo. A cuestión é, se non foi él, sabe que me o asesino. Penso que sí, pero debido moito que nos conte máis nada. Don Amancio. Hola, Quique. Se fai o favor de acompañarme. Boas noites, Don Amancio. Hola, Tomás. Sente. Vou necesitar a súa axuda, padre. Acabamos de arrestar a Claudio Noriega como sospeitoso do asasinato. Pero hai algúns aspectos do caso que necesitan máis información. Se hai algo no que poida axudar. Noriega é o centro dunha trama de tráfico de arte religiosa. Arte roubada de varias parroquias da zona, incluída de Serramoura. Isto estaba na súa tenda. É un catálogo que inclúe obras de arte roubadas. Isto estaba en mans de Noriega. Unha lista de todas as obras que tiña para vender, un documento da tenda. Non o entendo. Que é o que non entende? Este documento non é de Noriega, nin debería estar nas súas mans. A ver, como que ese documento non é de Noriega? As fotos, as descripcións dos textos, mesmo o papel no que está impreso. Este catálogo é meu, Tomás, fíxeno eu. A ver, explíqueme iso. É un listado das obras de arte que posúe a igrexa neste arciprestado. Están guardadas en almacéns, en rochos, en sotos. Este documento é propiedade da igrexa. E é secreto, ou debería serlo. Por iso non ten sentido que o teña Noriega. Todo o contrario. En todo sentido. Alguén vinculado á igrexa dalle ese documento a Noriega e dille: isto é todo o que temos. Podo che conseguir esas obras e pagas ben. Padre, quen puido ter acceso a este documento para darlo a Noriega? Padre. Só hai unha persoa que puidera darlo. E non só ten acceso a documentos, senón tamén aos almacéns onde están guardadas esas obras. Que... Pepe Espiñeira, meu sacristán. Grazas, Tomás, debo che unha. Chamaron do cuartel, novidades no caso de Alex. Teñen un asesino. Teñen un sospeitoso. De momento Tomás non nos pode dicir nada, pero prometeu avisar en canto sexa definitivo. Román, isto vai acabar. E vais a facer xustiza, xa verás. Días. Que importa, che? Vou pro meu cuarto. Se Tomás volve a chamar. Sí, tranquilo. Ti descansa. Onde estabas onta tarde, Hugo? Chameite, pero non me collera o teléfono. E achesme traballando. En que, Hugo? Na campaña? Non. Estabas no monte do cura, facendo xustamente o contrario do que eu che ordenei. Se deixas que te explique. Que me vas explicar, Hugo? Que me vas explicar? Que ti tamén vas pola túa conta. Que ti tamén me vas deixar tirado. Non necesitamos ese monte. Debemos nóminas, Evaristo. Temos moitísimas debes. Díxenche que así arranxan. Cando? Cando gañas eleccións. Perdón. De momento, as decisións aquí tomo eu. Se volves usar as miñas cuadrillas e moi un permiso, acabo contigo. E agora xa mediante. Fora. A información que obtivemos de don Amancio cambia por completo as cousas. O que respecta a investigación sobre o caso, ímonos esquecer polo de agora de Claudio Noriega. É cómplice da compra-venda de obras de arte roubada, o motivo polo que mataron a Alex. Pero o elemento central da trama non é,
senón o sancristán de Serramoura, Pepe Espilleira. O que sabemos é isto. Primeiro, Pepe colleu un documento privado da Igrexa e entregoullo a Claudio Noriega. Este documento é un listado de todas as obras de arte que a Igrexa garda nos almacéns das parroquias. Segundo, Pepe ten acceso a todos eses almacéns, o que lle permitía roubar calquera obra de arte que Noriega lle encargaba. E terceiro, ten a chave da caseta onde se guardaban os beneficios que xeraba o negocio. Ide por él. Que fas aquí? Tranquilo, home. Que che veño dar un premio. O premio ao máis grande fillo de puta. Que vindo de min ten dobre mérito. Non sei de que falas. Matar unha rapaza ten o seu aquel. Pero darlle o pésamo ao pai. Para iso hai que ter uns collóns como un cabalo. Eu non fixen nada, eh? Vou avisar a don Amancio. E que vai facer o cura? Despedirme. Eu son un tipo tolerante, Pepe. E mentres non me custe cartos, por min podes matar a quen che pete. A ver, que vas facer? O problema é que Pancho caime ben. Echa algo túzaro, pero conta uns chistes carayudos. Esmendrellaste. En serio? E se lle mata la filla? O tipo volvese tristeiro, aburrido. Así que... Quieto. ¿Qué? Céntrate, Pepe. Eu son un madeirista. Nun monte de merda o que pasar llevas oíra por riba. ¡Au! ¡Au! Por favor. Nin por favor, nin hostias en vinagre. A chorar a cangas. Tes dúas opcións, mamón. Na primeira, abrocha a cabeza como se fose unha sandía. E a segunda... A segunda é aínda máis divertida. Deixame só facer o arresto. Por qué? Porque é posible que Pepe sexa o asesino de Alex. E podes perder a calma. Perdín algunha vendo que vai de investigación. Sí. Vou ir contigo. Non vai facer falta que vaya a ningures, meu sarxento. Traio vos un regaliño. Santos. Díllelo. ¡Que te lo digas! Matei a Alex. ¡As mans en alto! Aí vos queda. Só fun abrandando eu. Pero se lle queredes dar máis, aínda ten onde levalas. Repite o que acabas de decir. Eu... Calma. Eu matei a Alex. Sarxento, baixe a arma e deteña os suspeitos. Traedeme unhas esposas. Sei que estás decepcionado, Amancio. Nunca debeu proteger ese criminal. Claudio é un ladrón, pero él non matou a esa rapaza. Como desculpa é un pouco pobre, non? O noso labor consiste en tomar decisións, e iso implica equivocarse. Se actuei así foi porque pensei que era o único xeito de recuperar o noso patrimonio. Pois sí, equivocouse. Debín informar a Garda Civil co primeiro asasinato. É certo, e asumirei as consecuencias. Pero eu só pensaba no ben da vigairía. E no seu futuro como bispo. Non farías o mesmo de estar no meu sitio? Non. Desde logo que non. Don Andrés. Vou vender os montes da parroquia. Eses montes cos que pensaba sanear as nosas contas. Pequei de soberbia. Era unha boa idea.
Va de esas ideas que pueden convertir a un cura en un vigairo. No me interesa, aposto. Prefiero ser soldado raso. La primera vez que te escuché no te creí. Ahora tampoco. Un mal día. As campañas electorais son fodidas. Digo xo eu que xa lavo unhas poucas. Esta vez será a última. Igual, sí. En o caso de que gañe Evaristo, que vai pasar contigo? E contigo? Eu xa roubei abondo para toda a vida, non te preocupes. A túa situación é máis complicada. Queres ser o concelleiro dunha vila pequena? Non sei que me dá que ti non és dos que se conforman cun xornal. O teu é a Madeira. Equivócome. Que queres? O teu xefe é teimodo. Convencio para que se retire. Non podo. A ti escóitate. Agora mesmo non escoita ninguén. Entón igual vai sendo hora de que abandone o barco. O teu xefe vai perder a empresa e os poucos cartos que lle quedan. E se segues ao seu lado, acabarás te fundindo con él. É un consello de amigo. Polos bellos tempos. Empeza a falar. Alex chegou pola vila e empezou a facer preguntas sobre o patrimonio artístico da parroquia e a facer fotografías e a dar voltas pola igrexa. Investigaba o paradoiro de algunhas obras de arte que desapareceran. Non desapareceran, roubarlas ti. Despois vendías xa a Noriega, que as revendía a clientes especiais, non sei. Que tal estás? Ben, meu tenente, estou ben. Entendo que é especialmente duro para ti e para Marga ter diante o home que matou a Alex. A verdade, meu tenente, é que non creo que Pepe matara a Alex. Non crees que fora él? Non. Por qué? Non sei, algo que sinto nas tripas. Pasas demasiadas horas co sarxento Bazán, xa non sei eu se iso é bo ou é malo. Noriega escollía mirando o catálogo e facíame pedidos. Eu deixáballe as obras na caseta e el deixábame ali os cartas. Non tratabades en persoa? Non, nunca. Agora faralos de Alex. Tratei de ameazala, de asustala para que deixara de meter os fociños. Pero non había maneira. Era como un can que agarra un oso e xa non o solta. Seguía investigando. Cada día estaba máis cerca de sabelo todo. Así que matei. Así que a mataches. Sí. Mira, cabrón, fillo de puta. ¡Sasento! ¿Qué pasó ahí dentro? Nada. ¿Cómo que nada? Pasó e moito. Viche lo que fixo cando ataquei. Atacache los sospeitos. Só finxín. Viche lo que pasou. Miroume aos ollos. Só vin. Non me mirou en todo interrogatorio. Xusto en ese momento miroume directamente aos ollos. Non foi el. Un porque lle digas tripas. A outra que a miran aos ollos.
¡Qué cruz! Meu tenente, vai cometer un erro sen vía a Pepe Espiñeira a prisión. Sarxento, o despacho. Deixádenos un momento a sós. Que sexa a última vez que dis diante da xente que vou cometer un erro, estamos? Desculpe, meu tenente. Podo explicarme? Senta. Pepe mantivo a mirada baixa durante todo o interrogatorio. E só cando convertín algo persoal, miroume directamente aos ollos. Sarxento. Ou é un psicópata e non dá o perfil ou non foi él. Sarxento, iso é pura especulación, non é prova de nada. Xo sei. O caso é que eu tampouco creo que fose él. Tanta preocupación por ocultar o crime, por inculpar a outros, por enganarlos. E agora vai e confesa só porque Santos lle dá unha balleira. Un cadra. Está encubrindo alguén. E ten que ser algo moi importante para él, porque está disposto a pasar 20 anos na cadea. Pero hai unha confesión e datos suficientes para inculpalo. Así que o xuiz tomou a decisión máis lóxica. Vai non enviar a prisión á espera de xuizo. Prométoche que seguiremos investigando. Pero espero que teñamos algo máis que especulacións. O xuiz vai pechar a investigación do caso coa confesión de Pepe. E o asasino de Alex sairá impune. Non. Iso non vai pasar. Iso espero, Marga. Oficialmente, Pepe Espiñeira confesou e é o culpable. Iso é o que vai publicar a prensa. Non chegou a pedir que lle mintas a Raquel. Podes lle dicir que temos serias dúbidas. Pero pouco máis, de acordo? Xa sei que non me quere ver. Pepe, o San Cristán, acaba de confesar. Pepe? A mí tamén me gusta crelo. Podo recoller unha copia do informe no cuartel, se quere. E dalle isto da miña parte, por favor. Claro. Acabouse. Parece que sí. Toma. Da tu irmá. Non son nai. Nin creo que o sexa nunca. Non sei o que é ter unha vida dentro de min. Sentir como medra no meu interior. Pero amaba a Alex igual que se fose miña. Era a filla que eu nunca vou ter. E oxalá estivese nas miñas mans de volvercha. Cambiaría a miña vida pola súa sen pensar un segundo, xurocho. Pero non podo. Nin sequera estou segura de poder ofrecerlle a xustiza que merece. Sen Alex, ti e papá só descanto me queda nesta vida. Non quero pasar sen ti outros 20 anos, Raquel. Quero chorar contigo. Quero chorar coa miña irmá. Necesito ten a miña vida. Que o fixeches? Xa me coñeces. Gústame colaborar coas forzas da orde. Ese cabrón matou a túa filla. A ti que carallo máis che ten? Débesme unha ben gorda, Pancho, por venderme a Evaristo. É a boa fe que me vas pagar. Pero somos amigos.
Que siento moito. ¿Qué te pasó? Tomamos de otra. Hola. ¿Queríasme ver? Estoy vendendo yo vueltas o que falamos antes. O único que necesito é alguén que mova os paus ata a fábrica, que facía ver isto para min. Canta me dirates? A moreada en varios montes de boter unhas 2000 toneladas. Por qué? A ti sobra che madeira e a min contactos. Podo colocar todo o teu cargamento nun serradoiro de fora. De fora? Pero quero 30% sobre o prezo final. Que? Pero ti estás de broma. E a miña comisión? Ou tomas ou deixas? Eu tamén arrisco moito. Evaristo non o sabe. Non. E por ben dos dous, mellor que siga sen sabelo. Aí trato. Que remedio? Antes de mañá terei un comprador para toda madeira. E camións para transportala. Os teus contratos asinados? Non tardou moito en tomar unha decisión. Así é mellor para todos. Nosa madeira e vostede os cartos. Fago polos empregados, non polos cartos. Pero, que faz? Está claro que vostede non aprende. Que lle dixen eu sobre confiar en min? Que intentarías enganarme? Santos non falsificou o salvarás el só, fixémolos xuntos. Roubarlle foi cousa dos dous. É dona Teresa. Sabio todo. Prometeu non denunciarme se lle conseguía os seus montes. Deus. Esa muller. E tampouco pensaba cumprir a súa palabra. Non, dona Mancio. Non é o seu estilo. O que vai facer esa bruxa é traballar as súas terras con man de obra máis barata que poida topar. E ti por que me contas? Porque non me gusta que me mamoneen. E ademais, teño unha idea para que o seu proxecto siga adiante. Non sei se debería fiarme. Non debería. Nin de min, nin de ninguén. Pero se fai o que lle digo, os dous iremos gañando. Escoítate. Se pensa que lle vou pedir desculpas, vai de cu. Queres recuperar o teu traballo? Se hai cartos polo medio, conte comigo. Mañá pola mañá quero te no monte. Ah, sí? Xa está. E non vai botar un dos seus responsos sobre o malo que é roubar, ir ao inferno e amar moito o próximo. Pensei que podías cambiar. Equivoqueime. A partir de agora terei máis cuidado. Eu intentarei roubar máis discretamente. Por que o fai? Ese libro que leo di que é de vos cristiáns. Ponele outro, Michel. Veña, home, non me foda. Esa boca. Pasamos cada dato. Cada detalle do caso e nada. Pois empecemos outra vez. De acordo. Repasémolo todo de novo. Sexa o que se nos escapa, acabaremos atopando. Veña, outra vez desde o principio. Isto non vai axudar en nada a investigación. Necesitades ter a mente experta e as ideas frescas. Xa non sei cantas horas levades diante do tabuleiro. Xa abonda.
Gañáimos ter unha carreira contra o reloxo para atopar o asasino antes de que o xuiz peche o caso. E necesito vos a todos, o 100%. Veña, ide a dormir. Se dicen que ia cargar co crime por ti. De feito, chámote para que non te collan. Para asegurarme. Hai un cabo solto. Alguén a quen tes que matar esta mesma noite. Se chentará na cabeza. Isto vai nos facer dano. Penso que ten demasiados problemas na casa. E espero de corazón que o solucione. Está intentando que perda os nervios. Dixen que me ocupo eu, entendido? Envelenaila con estramor. Como yo deches? Metín yo na comida. Non te creo, Pepe. Insisten que foi él. Pero que conta non se susten. Fodiches un negocio. E necesito cartos. Estamos en San Ramón. Seguro que atopas outro mamón a quen roubarle. Como descubrimos ter problemas. Iso non vai pasar. Agora teño que matarte para evitar que me denuncies. Temos que falar. Estás todo loco. Aquí non. Non podía estar nesa reunión. Porque aquel día, aquela mesma hora, estaba matando a Alex. Traimo a casa que non se metan máis problemas. Está todo aí, todas as pezas. Só temos que colocalas correctamente. Teño a lista das obras. Os cartos, todo. Teño todo. Teño todo menos a ti. Xa, o móvil está en Serra Moura. Agora mesmo está no Monte de San Miguel. Sei que mató a Alex.